Pouco antes da 1 do mediodía, a princesa Leonor chegaba ao Concello de Marín para recibir o nomeamento de filla adoptiva. Facíao entre gran expectación, con centos de veciños agardando para poder saudala e arroupala nos seus últimos días como alumna da Escola Naval de Marín. Porque es un acontecimiento importante para Marín. Uy, porque me encanta. ¿Qué te encanta? A ver, cuéntame. La princesa, la Casa Real, todo. Pues nosotros venimos a ver el buque y luego nos hemos enterado que iba a venir aquí la princesa y hemos decidido quedarnos para poder verla. Yo sí quiero verla y si nos saluda, mejor. Esperemos que reine, eu xa non a verei polos anos que teño, pero que dea bo exemplo, como dá o seu pai. Marín está en el foco, no solo por la visita de la princesa, que es muy importante, sino por la importancia de la Escuela Naval, por el puerto marinero y por la larga tradición que tiene este municipio con la Armada. Sí, me hace ilusión verla, me parece una niña muy bien, me parece que hace las cosas muy bien, pues me gusta. Sencillez, todo, armonía, todo lo bueno. Yo es que ya vi al padre, ya vi a la madre y ahora me toca ver a ella. Y vi al emérito, al abuelo. Entre todos os asistentes foi Candela, unha cativa de 3 anos, quen levou o recordo máis especial. Acompañada da súa nai, pasou a zona reservada para as autoridades e puido sacar unha foto coa princesa. Viñemos de casualidad, estou de vacacións e Candela está conmigo e viñemos a pasear, encontramos a Leonor, fíxonos moita ilusión vir hasta aquí, estábamos cansos de esperar e non sei, de casualidade o xefe de prensa meteunos aí na foto e estamos moi ilusionadas, ¿no? De conocer a Leonor, sí ou non, Candela? Sí, ilusión? Sí? Sí. Xa no interior da casa consistorial o acto foi breve e sinxelo. Tras dar lectura ao acordo plenario, a alcaldesa entregou a Leonor de Borbón un pergamiño co título Obra da artista María Sancho e a medalla oficial do Concello. Para nosotros es fundamental de esa estrecha colaboración de lo que yo digo siempre, nuestra universidad, la Escuela Naval es nuestra universidad. Cuando uno quiere ser oficial de la Armada tiene que venir 5 años a estudiar a Marín y ella podía haber elegido cualquier universidad del mundo y ha elegido pasar un año en Marín. A princesa asinou tamén no libro de honra do Concello e puido ver o que escribira seu pai, o rei Felipe VI, en 1986. Tamén el fora nomeado fillo adoptivo de Marín tras o seu paso pola Escola Naval. Estará ligada siempre a Marín, al igual que lo está después de su formación en la propia Escuela Naval Militar. Sí que le enseñé la firma de su padre, que está en el mismo libro, y bueno, un poco las fotografías de cómo había sido el acto en el año 86. A súa Alteza Real estivo acompañada en Marín pola alcaldesa e polos membros da corporación, coa excepción do BNG, pola ministra de Inclusión, Seguridade Social e Migración, Selma Saiz, e polo presidente da Xunta, entre outras autoridades. Yo creo que lo que ha simbolizado es lo que siente, estoy seguro, una mayoría muy importante del pueblo gallego que siente cariño hacia la corona, es consciente de su papel fundamental. Decía yo en mi intervención que necesitamos referentes en la vida institucional y sin duda la familia real lo es en estos momentos. Ao remate do acto, a banda da Escola Naval de Marín estreou a peza La Joven Guardamarina, composta especialmente para a princesa Leonor.